O carballo é unha fermosa árbore de gran porte que vén do Cretácico. Diversificouse no Terciario e chega a vivir máis de 1000 anos. Era a árbore que representaba o país, como demostran os frecuentes topónimos. Pero na actualidade quedan poucos bosques de carballo ben conservados e os seus pés non deixan de ser minoritarios, en xeral un tanto raquíticos, e moitos enfermos de odio, un fungo que debilita a árbore e lle provoca manchas blancas nas follas. As causas da diminución de carballeiras, o bosque potencial de gran parte de Galicia, hai que buscalas nun uso lamentable do bosque desde hai milenios. Nun principio, queimáronse grandes extensións para prados e cultivos, práctica que continúa nos nosos días, pois as carballeiras sitúanse nos terreos máis adecuados para a agricultura, aínda que na actualidade moitas áreas están ocupadas por plantacións monoespecíficas de eucalipto e piñeiro, especies de moito menos valor ecolóxico. A abundancia do carballo no pasado deu lugar á falsa sensación de que sempre estaría aí. Matáronse moitas árbores sen facer repoboación para as fábricas de curtidos, dispensas por toda Galicia, xa que a casca e os cougallos producidos polas abestas teñen unha gran cantidade de taninos. Algo parecido ocorreu nas ferrerías, que utilizan o carbón vexetal dos carballos ata que acabaron con eles e tiveron que substituílos polos dos matos. A leña do carballo era excelente, o que orixinou unha práctica destructiva para as carballeiras, como era podar a punta do tronco para favorecer a produción de ramallos. A madeira é durísima e de gran solidez, xa que resiste a podrimia incluso dentro da auga. De alí que servira para a construción de navíos da Armada Española, dos barcos de pesca, para a través de ferrocarril, para facer moitas as tarimas, etc. As escasas carballeiras que quedan teñen un gran valor ecolóxico, consérvanse e manteñen os solos fértiles e profundos, regulan o réxime hídrico, ofrecen refuxio e alimentos numerosos animais do bosque, etc. Baixo eles crece gran diversidade de plantas e fungos, que non son aproveitables facendo de xeito razonable, do mesmo modo o aproveitamento da súa madeira. Formaban bosques sagrados de carballos. Preto de ver os carballos construíronse santuarios. Ao redor de algún carballo facíanse ritos para quitar o tagaraño aos nenos, probablemente o raquitismo. Tamén curaba as credebulas dos nenos, lumbalxias e outras afeccións dos osos. Asemande, fíanse que eran eficientes contra meigarios, fericias de ollos, ombros, etc. Orixe do nome. Non está claro se a orixe é prerromana, ibérica ou preindoeuropea. A opinión máis extendida é que deriva da voz prerromana carro, máis o sufixo alio,